A mí me gustaría que por unha vez me respondese vostede e que non respondese como un autómata, senón como unha persoa. Entre outras cousas, porque trae a resposta preparada, como habitualmente, e di cousas que eu non dixen na miña intervención e que vostede pensaba que eu iba a contar. Eu lle repito a pregunta que seguramente vostede a leu e viña escrita, pero non me contestou. Dicía, non ten previsto o goberno galego deixarse en efecto co pagamento da farmacia hospitalaria e o mecanismo dotado por este pago mediante tarxeta bancaria en dependencias alleas ás propias farmacias? Señora conselleira, non me falou nada deses TPVs. Mercaronse aparellos para cobrar con tarxeta bancaria nos hospitais. Os hospitais non son centros comerciais, son sitios para ir a sanar, son sitios para coidar a saúde. Señora conselleira, non se vai cobrar nas farmacias, se vai cobrar, pois, nas partes dos hospitais onde se encargan da facturación. Por que non nos fala nada disso? Por que ven a vernos un papel? Eu, a verdade, non sei se vostede realmente ten capacidade de entender as cousas que vostedes levan a súa consellería ou é que realmente pois só se ocupa dos seus familiares, realmente. E mire, xa lle expliquei unha vez, a excusa esta de equiparar o grado da achega nas comunidades autónomas é absurda. Para equiparar o grado da achega ou para equiparar como está pois esa prestación, non fai falta cobrar, fai falta que non se cobre en ningún lugar. Isto non é oficio, señora conselleira, son medicacións para xente que está moi mal, que está moi grave. E, dende logo, o partido que avala a corrupción e que avala os enchufismos, dende logo, non ten capacidade moral ninguna para dicirle aos enfermos que teñen que pagar do seu peto as medicinas para non morrer.